Benvidos ao debate. Hoxe máximos mergullarnos nunha das cuestións máis fascinantes e complexas da teoloxía cristián. A conexión entre a paixón de Cristo e certos textos do Antigo Testamento, concretamente o canto do servo en Isaías e o coñecidísimo Salmo 21, o do meu Deus, por que me abandonastes? Exacto. E a pregunta central que imos explorar é se estes textos deben lerse principalmente como profecías, case como un guión escrito séculos antes que se cumple ao pé da letra na cruz. Ou se, pola contra, a súa importancia real reside no seu contexto histórico orixinal e a súa aplicación a Xesús é unha relectura teolóxica posterior, aínda que moi poderosa. Pois inclínome a pensar que non se pode entender de verdade a paixón sen ver como estes textos antigos de repente cobran vida e revelan o seu significado máis profundo. Para min, a conexión entre o sufrimento do servo de Dios en Isaías e o que le ocorre a Xesús é sinxelamente abraiante. Os primeiros cristiáns enfrontados ao escándalo dun Mesías crucificado non atoparon, como Dianos a Fonte, mellor explicación que esta figura. Cando lesen Isaías 50, que o servo presentou o lombo aos que o ferían e non ocultou a face ante os ultraxes e os cuspes, a imaxe é casi fotográfica. Paréceme que non pode ser casualidade. Sí, é unha imaxe potente, non hai dúbida, pero aquí é onde a miña perspectiva difiere. Unha lectura que salta directamente a Cristo corre o risco de ser, digamos, anacrónica, de arrancar eses textos da súa propia terra, do seu propio tempo. O noso material de base é moi claro neste punto. Isaías non pensaba certamente en Xesús Cristo. É unha afirmación categórica. El estaba a falarlles aos seus contemporáneos, ao pobo de Israel desterrado en Babilonia, chamándolos a eles a ser ese servo de Deus fiel no medio da proba. Ignorar isto é perder a primeira capa de significado, a máis inmediata. Dándose revelado, pensa no Salmo 21-22. Os detalles son arrepiantes. Fúrarme as mans e os pés, reparten entre eles as miñas roupas e botan sortes polo meu vestido. Son detalles tan específicos da crucifixión. Ver isto como unha simple coincidencia paréceme forzar moito a cousa. Non é máis lóxico pensar nun desinio, nun fío conductor que une os dos testamentos? A min o que me parece forzado é pensar que o autor do Salmo tiña na cabeza un evento que ocurrería séculos despois. O que é fascinante e que a nosa fonte subliña é que para o autor original o crucificado era o propio pobo de Israel. Estaban a usar unha metáfora potentísima para a súa época para describir a súa morte como nación no exilio e a súa milagrosa resurrección a volver a casa. A fonte di que a imaxe do crucificado era moi corrente naquel tempo para expresar un sufrimento extremo. Así que, máis que unha profecía literal, era un recurso literario para expresar a agonía nacional. O foco non era predicir un suplicio, senón describir unha realidade presente. Agarda un momento. Iso é moi interesante. Estás a dicer que a imaxe dun crucificado xa era unha metáfora común para o sufrimento colectivo, antes de que os romanos a convertesen no seu método de execución por excelencia. Iso sí que cambia a perspectiva. Exactamente. Usábase para describir unha condena a morte, unha humillación total. Cando o salmista a emprega, todo o seu auditorio entendía perfectamente que estaba a falar da situación límite de Israel no exilio. Por lo tanto, cando os primeiros cristiáns len ese salmo e o aplican a Xesús, non están a descubrir unha profecía oculta, están a facer algo teolóxicamente brillante, están a tomar a linguaxe máis potente que tiñan para o sufrimento e a redención de Israel e están a decir, vedes, todo aquilo atopa a súa máxima expresión nesta persoa. É unha relectura, unha aplicación, non o cumplimento dun plano. Pero esa relectura non podería ser en si mesma un acto de revelación? Paulo, na súa carta aos Filipenses, fai exactamente iso. Identifica a Cristo co servo, que se aniquilou a si mesmo. Para Paulo, non é unha simple comparación literaria, é a clave de todo. Está a decir que Cristo encarna de xeito perfecto e definitivo esa misión que Israel estaba chamado a cumplir. Non está a borrar a historia de Israel, senón que está a mostrar como esa historia chega ao seu cumio, ao seu momento decisivo. É como se a historia fose unha pregunta e Cristo fose a resposta definitiva. Pero a idea da relectura é a que me xera dúbidas sobre o concepto de profecía. A ver, se Isaías non pensaba en Cristo, non estamos a impoñer un significado que él nunca previu. Unha cosa é decir que a historia de Cristo resoa cos temas do Antigo Testamento, e outra moi distinta é decir que esos textos foron escritos para él.
Se o propósito orixinal do canto do servo era dar esperanza a un pobo exiliado, non lle estamos a restar importancia a esa experiencia histórica concreta ao dicir que o seu verdadeiro significado estaba noutro lugar, no futuro. Non creo que unha cousa quite a outra. Podería ter un significado inmediato para Israel no exilio e á vez un significado máis pleno e universal que se revela en Cristo, un sensus plenior, como din os teólogos. O significado non se esgota na intención orixinal do autor humano. De feito, o que fai tan poderoso o cristianismo primitivo é precisamente esa capacidade de ver en Xesús o punto de converxencia de todas estas liñas argumentais do Antigo Testamento. Claro, pero eso lévanos a outro punto crucial. O berro de Xesús na cruz. Meu Deus, por que me abandonastes? Ti seguramente dirás que ao citar o inicio do Salmo 21 está a invocar o Salmo enteiro, coa súa viraxe final cara a confianza e a vitoria. Exactamente. Non é un berro de desesperación, senón de identificación total co xusto que sofre e que, a pesar de todo, confía. Ao pronunciar o primeiro verso, el asume toda a viaxe do Salmo, dende a escuridade máis absoluta até a certeza de ser escoitado. Está a dicir, no medio da agonía, que o abandono non é a última palabra. Está a vivir o Salmo na súa propia carne, levando a súa máxima expresión. De acordo, é unha interpretación teolóxica moi rica. Pero, de novo, miremos o contexto orixinal. A nosa fonte insiste en que o Salmo, no seu conxunto, non é un lamento, senón un canto de agradecemento. É case un exvoto, unha ofrenda de gratitude polo regreso do exilio. O berro inicial descríbese como un berro de angustia ante o silencio de Deus, pero non é un berro de desesperación, ni moito menos un berro de dúbida. Entón, se o Salmo é fundamentalmente unha celebración da salvación histórica de Israel, que significa que Jesús o cite? Significa que él é a nova salvación, que nel se concentra toda a historia de sufrimento e esperanza de Israel. Se o Salmo celebraba o regreso de Babilonia, Xesús na cruz está a inaugurar o regreso definitivo do exilio do pecado e da morte. El é o novo Israel, por así decilo. Pero, se o Salmo é un canto de agradecemento, por que comeza co berro máis desolador da Biblia? Non é unha contradicción? Para min, isto reforza que a súa función orixinal era articular a experiencia dun pobo que se sentiu abandonado ata o límite, pero que finalmente viu a man de Deus. Cando Xesús o cita, está a conectarse con esa longa tradición de sufrimento e fe do seu pobo. Pero non podemos esquecer que a referencia primaria do Salmo era a salvación histórica e concreta de Israel. A lectura cristiá dale unha nova profundidade universal, pero non debería anular esa primeira lectura, a nacional. Quizáis non a anula, senón que a cumpre. E iso lévame ao terceiro punto, a humillación de Cristo como cumplimento paradoxal. O relato de Mateo é maxistral nisto. Mentras as autoridades religiosas, os que deberían saber, o desprezan, son os pagáns os que lle recoñecen os seus verdadeiros títulos. A muller de Pilato di que é un xusto. O propio Pilato, quizáis con ironía, manda inscribir rei dos xudeos. E ao final, o centurión romano, un soldado do imperio, é quen fai a confesión de fe definitiva. Verdadeiramente este era fillo de Deus. É na súa máxima debilidade e humillación, igual que o selvo de Isaías, donde se manifesta a súa verdadeira identidade e poder. É un paradoxo perfecto. Estou totalmente de acordo en que ese paradoxo é o corazón da mensaxe do Evanxelio, pero para min eso reforza a idea dunha revelación que acontece no momento, non o cumprimento dun guión preestablecido. De feito, aquí a advertencia da nosa fonte contra unha interpretación aritmética pareceme crucial. Adverte contra esa lóxica de mérito e recompensa, porque Xesús foi obediente e humilde, entón Deus premiouno coa exaltación. A fonte di que non, que a súa exaltación non é un premio senón unha manifestación da graza gratuita de Deus. Sí, pero iso non contradí a idea de cumprimento. Unha cosa é un cumprimento mecánico, como a quen sigue unha receta, e outra é o cumprimento dunha promesa, dun patrón. O patrón do servo sofrente non é un guión que obriga a Deus, senón unha revelación do xeito en que Deus elixe actuar, a través da debilidade do amor entregado. Pero se o vemos como cumprimento paso a paso dunha profecía, non corremos o risco de caer precisamente nesa lóxica de méritos que a fonte rexeita. Tiña que sufrir para gañar a gloria.
A miña lectura é que a grandeza non se manifesta porque cumpliu un guión, senón que o acto en sí mesmo, na súa liberdade radical e na súa confianza, o que Paulo chama obediencia no sentido de escoita atenta, revela algo totalmente novo e imperdecible sobre quen é Deus. Non estaba escrito que tiña que ser así. Ao ser así, revelase a verdadeira natureza do poder e do amor divinos. Velo como un guión réstalle para min a súa forza radical e sorprendente. Tengo que admitir que esa é unha forma poderosa de velo. A idea de que a exaltación non é un premio, senón pura graza. Eso sí que complica a idea sinxela de cumprimento. Pero, aínda así, non podería ser que esa forma de actuar de Deus, esa lóxica da graza, fose precisamente o que o profeta Isaías entreviu séculos antes na figura do servo. Quizás a profecía non era sobre os detalles, senón sobre o como, sobre a natureza mesma da acción salvadora de Deus. Iso achéganos moito. Quizáis o debate non é tanto profecía sí ou non, senón que tipo de profecía. Non unha predicción de eventos, senón a revelación dun patrón divino, dun xeito de ser de Deus que se insinúa ao longo da historia de Israel e que explota con claridade na vida e morte de Xesús. Nese sentido, a relectura cristiá non sería unha imposición, senón o recoñecemento final dese patrón. Pero aínda así, insisto, sen esquecer que para o autor original ese patrón manifestábase na historia concreta do seu pobo. Chegados a este punto, para resumir a miña postura, diría que a lectura cristiá non borra o contexto histórico, senón que o ilumina e o leva á súa plenitude. Os textos do Antigo Testamento son como sementes que agromaron ao longo da historia de Israel, pero que só dan a súa flor e o seu froito definitivos no misterio da paixón de Cristo. É unha continuidade reveladora que une os dous testamentos de forma orgánica. Eu, para sintetizar, diría que é esencial respetar a integridade de cada texto na súa época. A aplicación a Cristo é unha reflexión teolóxica posterior, inmensamente rica e fundamental para a fe cristiá, pero non debemos confundila co seu propósito orixinal e histórico. Creo que recoñecer estas dúas dimensións, a de Israel e a de Cristo, non as debilita, sino que nos dá unha comprensión moito máis profunda e matizada de ambas. Sen dúbida, a relación entre o que os cristiáns chaman Antigo e Novo Testamento é de todo menos sincera. A nosa conversa de hoxe demostra como un mesmo material pode dar lugar a interpretacións que, aínda que diverxentes, son igualmente rigurosas e buscan ser fiéis aos textos. E iso é o fascinante. Quizáis a riqueza destes escritos non reside en encontrar unha única resposta correcta, sino en vivir dentro desta tensión interpretativa. Invítanos a todos, creo, a volver a eles unha e outra vez con novas preguntas e unha mirada máis profunda.